Os actos Castelao levan a arte ao Auditorio Rianxeiro. A mostra Os homes por Castelao inaugurou a programación deste 2025 e xa pode visitarse ata 8 de febreiro. Un ano máis, o Concello de Rianxo recorda a figura dun dos veciños máis ilustres, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Este venres inauguráronse os actos Castelao e a apertura foi coa exposición Os homes por Castelao no Auditorio Municipal. Unha colección de Roberto Taboada, unha colección fantástica, que nos dá, ademais, pé, temos un experto na materia para poder afondar na técnica do gravado. Da mostra, unha das facetas de Castelao, non só o debuxo, a ilustración en prensa, a parte humorística, a denuncia social, senón tamén o foco nestes homes, nestas clases populares que fixo durante tamén a súa labor artística. Esta mostra seguramente viaxe por máis puntos de Galicia e de fora dela, pero ata 8 de febreiro poderá verse no Auditorio Rianxeiro. Homes por Castelao, na colección Roberto Taboada, é unha mostra arredor da obra do Rianxeiro que mostra unha serie de recortes orixinais e pranchas empregadas para ser estampadas no xornal vigués Galicia, dirixido por Valentín Paz Andrade, dende 1922, e no que se publicaron en 1925. As series Os homes deu lugar en 1930 a un volume, 50 homes por 10 reais, que podedes ver nas vitrinas desta exposición, que foi editado por Ángel Casal en Nós, e que tivo unha reedición en 1931 e que logo en castelán foi editado en 1940 con Castelao xa no exilio. Esta exposición é posible grazas a Roberto Taboada, quen recuperou as pranchas coa obra de Castelao. Un dos nosos máis grandes símbolos de identidade, loita e creación cultural. Hoxe conmemoramos 75 anos do seu pasamento en Buenos Aires, lonxe da súa terra natal, onde foi exiliado polo peso da súa voz libre e a súa paixón por unha Galicia digna e xusta. Castelao non só pertence a Rianxo, nin sequera só a Galiza, pertence a toda a humanidade pola universalidade do seu pensamento e polo compromiso ético que guía toda a súa obra. Ao longo dos anos, tiven a fortuna de mergullarme nas pegadas materiais e inmateriais que Castelao deixou para nós. Como moitos de vos sabedes, unha das pezas que máis me impactou foi o redescubrimento das pranchas de zinc coas que se imprimiron os seus monos no Xornal de Galicia. Estas pequenas xoias esquecidas no limbo durante máis de 90 anos son testemunho dunha época na que Castelao, con trazo firme e mirada crítica, retrataba as miserias e as grandezas do noso pobo. O alcalde Rianxeiro agradeceu a Roberto Taboada o reunir e prestar estas obras para a súa exposición nun ano tan destacado. Os actos Castelao continúan esta fin de semana. O venres presentarase o libro Luís Oane e Isaac Díaz Pardo, Cartas, no auditorio ás 8:30 da tarde. E o sábado, á mesma hora, a Artefeiro Produccións representará Dúo Vaguedades tamén no Auditorio Rianxeiro. Un ano que, como vimos señalando, coincide co 75 aniversario do falecemento de Castelao, do falecemento do que foi o primeiro presidente de Galicia. Entón, bueno, xa todos os anos vimos facendo no mes de xaneiro os actos Castelao con distinta programación. Este ano queremos poñer o asento con unha programación un pouco máis particular